O parque empresarial de Rianxo está a piques de cubrir o 100% da súa superficie. O polígono contará cunha nova empresa que se sumará ás últimas incorporacións ao entramado empresarial. O polígono industrial de Rianxo non deixa atraer a novos propietarios. Hai menos dun mes anunciábase que o parque estaba ocupado no seu 85%, cifra que se verá aumentada coa chegada dunha nova empresa entre esta semana e a vindeira se concrete, pois poden vir máis novas de adquisicións importantes no, no propio parque empresarial. Eh, eh, prácticamente estamos indo nun camiño importante a, a prácticamente esgotar a capacidade do, do parque empresarial e ter que pensar de maneira pois moi eh, áxil eh, que non pensábamos hai dous anos que teríamos que estar xa falando disto e eh, a adquisición de máis chan e eh, eh, aprobación de, de, de expansión porque a día de hoxe estamos encaminándonos a ocupación plena, por menos a compra plena de parcelas do parque. Este crecemento exponencial comezou a darse hai uns anos e confirmouse nos últimos tempos coa incorporación de Conservas Terqueira e de Sol Farm. Poido dicir que eh, estamos a falando de 80 e pico% por cento do do parque empresarial comprado nos dous proxectos últimos que xa demos a coñecernos ao momento é Conservas Terqueira que está facendo o traspaso de Vigo. E, e deixando chave tamén para un futuro máis grande dentro do propio parque empresarial cunha compra e un investimento moi potente no que é a nave e que é unha realidade a día de hoxe pero que tamén anunciábamos últimamente tamén a compra dunha parte importante do parque eh, por parte de Stolt Sea Farm unha multinacional do sector da, de, neste caso das piscifatorías Polígono que conta cunha ampla variedade de empresas de distintos sectores. O parque empresarial está nun momento moi doce. Eh, eh, teño que dicir que de dous, tres anos a esta parte, no pior incluso da, da pandemia, pois están establecendo proxectos, ademais eu creo que son proxectos tremendamente importantes, porque xeneran moitos postos de traballo, e son proxectos ademais eh, pois de, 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 certa capacidade de atracción de outro tipo de empresas, e de, eh, desde logo de creación e de movimento de, de capital, e moi importantes dentro do seu sector, neste caso alimentario, pesca, conserva. Non? Que destaca que todos son proxectos importantes e innovadores e que presentan un futuro esperanzador no ámbito industrial de Rianxo e que contará tamén cun novo proxecto para darlle valor engadido un proxecto de, de escola infantil para tamén que dé a servizo o propio parque como un valor engadido de crear servizos E tamén temos o proxeto que se vai materializar da xunta dunha base operativa anti incendios que tamén se instalaría nunha parcela de equipamento municipal.